Este modelo que Vila García además está poniendo en marcha en moitísimos espacios de esta vila, comparte con nos coa Deputación de Pontevedra que este século XXI temos que cambiar a trama urbana, que os vehículos non poden ser o centro único e exclusivo da atención cando facemos inversións en infraestructuras, en viais, se sean provinciais ou municipais, que precisamos de dar espacio público á xente para que ocupe, porque é seu, e que ademais xunto a iso temos que tomar decisións tamén que permitan que todo o que consumimos teña unha visión tamén medioambiental, que a iluminación sexa LED, por lo tanto menos contaminante e que nos permita aforros de enerxía, e tamén todo o que ten que ver cos suministros, co saneamento, co abastecemento. Os que somos de aquí, os que pasamos por aquí moitas ocasións, estas ruas Figueira, Nogueira e Limoeiro, sabíamos como eran antes, sin accesibilidade, con unha capa de rodadura totalmente diferente, con problemas tamén de saneamento. É un entorno que non se merecía nin as vivendas que están por aquí, nin o entorno de Fesdega. Isto é fruto desta liña de subvencións que saca a Deputación. Se ancharon beiras rúas, se mellorou a accesibilidade, todo o mundo pode opinar de estética, formigón sí ou formigón non, o que ninguén pode negar, e que por estas beiras rúas se camiña moito máis seguro, que por estas beiras rúas pode camiñar todo o mundo, e que por estas beiras rúas o mantemento é moito máis sinxelo. E ao final as cidades teñen que ser sostibles.